11:44 minutos da mañá, seguimos aquí en directo no termómetro, un día máis pois preocupados por ese alza dos carburantes que parece non ter fin e ademais hoxe preocupándonos por unha cuestión a maiores. Bernardo, por que cando imos ás estacións do servicio está máis caro o diésel que a gasolina cando tradicionalmente era o contrario? Pois é unha cuestión clave, unha cuestión fundamental, Rocío, porque podemos dicir que o gasóleo é o sangue da economía. Úsase no transporte, na industria, na agricultura, na obra pública, é o que move camións, máquinas e boa parte da actividade diaria. En España, de cada 4 litros de combustible, 3 son de gasóleo. De cada 4 que se consomen, 3 son de gasóleo. É dicir, ten moitísima máis demanda ca gasolina e ao mesmo tempo hai menos oferta. Europa produce menos diésel do que consome, depende do exterior e perdeu suministracións importantes como, por exemplo, a rusa. Ademais, a nivel global tamén hai escaseza, así que temos a tormenta perfecta, moita demanda e pouca oferta, e iso fai que o diésel soba máis rápido ca gasolina. Mesmo con menos impostos, o prezo final nas gasolineiras fai que sexa superior o do diésel ou da gasolina. Hoxe, concretamente, o barril Brent ás 7 da mañá alcanzou os $113 e hai 10 minutos, consultámolo, 118, case un 6% máis caro ca onte. E atopamos de media o litro de gasóleo no país a €1,90, superando os €2 nalgúnas gasolineiras un día máis, e o de gasolina a €1,78. Outro sector afogado pola situación, escoitámolo antes, é o do taxi. Juan, por exemplo, profesional do taxi, traballa en Vigo e xa calcula que o gasto en combustible pasará de 700 a máis de 1.000 euros ao mes, Padín. Sí, efectivamente, Juan calcula que este mes gastará alrededor de 300 euros máis en combustible. Por eso quixemos vir aquí a Vigo, unha parada de taxis, onde un taxista de cabeceira. Juan, moi bo día, como estás? Pois xa nos ves afogados polo precio do combustible que estamos sufrindo estes últimos 20 días. Ti de normal, un mes normal, canto adoitabas gastar en combustible? Bueno, pois eu ter un coche un pouco máis grande, facer outro tipo de servicios, pois está gastando unha media de 700 euros ou así, e agora estamos pasando a cerca de 1.000, incluso pasándos tamén. Claro que falamos de que o teu vehículo é un vehículo diésel. O diésel nos últimos 15 días en Galicia ascendeu alrededor dun 28%, unha suba que se está a notar. E que pasa co precio dos taxis, dos viaxes, das carreiras que vos facedes? Pois o precio é o mismo. Nos estamos regulados, nos non podemos repercutir no cliente o incremento, entonces estamos falando de que eso que sube, esos gastos a máis, pois que van no noso soldo. É dicir, para que o entendamos na casa, aumentan os gastos, pero os beneficios permanecen constantes. E ante esta situación, estades xa recurrindo a algún que outro truco, non? Bueno, é que non nos queda outra. Estamos rodando menos, estando máis nas paradas estáticos. Claro, Juan, por certo, que che quería preguntar, se non rodades tanto, se ides de parada en parada, eso repercute no número de carreiras que facedes? Sí, repercute, claro, porque cualquier cliente que está a vir á rúa, que nos paran a man alzada, pois ese cliente ten menos posibilidades de que nos pasemos, nos temos máis tempo de espera nas paradas, pero a forma de buscar o mínimo gasto de gasóleo. Quizás a facer outro tipo de trucos tamén, non? Sí, bueno, buscamos gasolineras das que usamos habitualmente, pero que teñen descontos especiales hacia o noso sector, rodar menos, rodar en marchas máis longas, non correr tanto ás veces. Hai que buscar este tipo de trucos mentras non nos veña algún tipo de axuda. Juan, e para rematar, ti como ves o futuro teu sector a corto medio prazo? Pois vamos a esperar, pero así nesta situación non vamos a poder aguantar moito, porque estamos falando de que estes custos van no noso sueldo e se isto non para ou non temos algún tipo de solución inmediata, pois hai compañeiros que están pasando realmente mal xa. Pois Juan, moitísimo ánimo, moitísimas grazas por atendernos e xa ven, unha vez máis, un sector profesional afectado polas consecuencias do conflito. Grazas, Padín. Os taxistas afectados por ese alza do prezo do combustible e tamén por esa competencia que denuncian desleal dos VTCs. Yo temos contado moitas veces aquí. De feito, teñen prevista unha manifestación na Coruña pro día 25, pois protestando precisamente porque din que dentro do Concello non se están tomando medidas. En fin, distintos frentes que acorralan ahora mesmo o sector profesional, transportistas, mariñeiros. María,
20 días de guerra, bueno, pues a ver qué nos conta mañá, seguimos agardando por esas medidas de alivio, non? Pero só o tema de ter xa 3 semanas de retraso na reacción do goberno en si mesma unha nova, non? Con independencia do que anuncien mañán, parece que non están pola adopción de medidas concretas como a rebaixa impositiva ou a rebaixa fiscal e, polo tanto, poden ser medidas que non consigan ou que non acaden no tempo récord que é necesario, coa inminencia que é necesario, os efectos desexados, non? Aquí estamos a falar xa dun debate un pouco máis amplo que debería adoitarse con este conflicto iraniano, que é se temos que topar os prezos dos combustibles profesionais, se teñen que ter unha certa seguridade xurídica para evitar precisamente esas subas e baixadas de precios que afectan as canles de distribución de outros produtos indirectamente, porque isto pode acontecer agora con Irán, pero pode acontecer con outro tipo de crises, non? Ose Sánchez está no Consello Europeo, de feito o argumento do goberno para pospor a mañá esa adopción de medidas era ver do que se falose en Bruselas. Antes de entrar, Víctor falaba, por exemplo, de que dentro dese paquete que se anunciará mañá, pois haberá medidas para favorecer unha aceleración das renovables. Non sei se che parece que aí pode estar unha das claves, porque de feito aquí queda claro para toda Europa a nosa dependencia dos combustibles fósiles, non? Sí, é interesante a idea de acelerar as renovables. O que pasa que, bueno, como estaba dicindo ahora María, aquí hai un problema urxente, non? O tema das renovables é unha cuestión xa máis a medio plazo, que sí que temos que tender hacia aí, evidentemente, polo que estamos vendo, sobre todo para non depender dos combustibles fósiles, que é o que está sucedendo, non? É importante esas medidas que se vayan a tomar. Falabas da Unión Europea. Importante tamén, baixo o meu punto de vista, sería cambiar un pouco o foco, non? E mirar 20 días de guerra, como se provocou esta guerra, quen provocou esta guerra, a quen lle temos que pedir responsabilidades para pagarnos, España e o resto de países da Unión Europea, pagarnos ese gasóleo tan caro. As responsabilidades están nos que provocaron esta guerra, non? Que por ahora parece que nadie o dice, non? Estados Unidos e Israel provocaron esta guerra. Bueno, a xefa da diplomacia europea, cando lle pediu axuda a Trump, si que dixo, non che vamos a axudar porque aquí metiches ti só, non? Pero non só eso, sino pedirlle responsabilidades. Son moitos cartos, son moitos miles de millóns de euros que estamos perdendo todos a causa deso. Cocal, eu penso que a Unión Europea, que está reunida nestes momentos, pois debería tamén unirse e pedir responsabilidades, sobre todo a nivel económico, non? Porque está facendo un buraco enorme sin responsabilidade, non? A nivel europeo. O certo é que para sectores, hoxe falamos cos taxistas, os transportistas, de feito están amagando aquí en Galicia con parar directamente, porque que non lles sae a conta mover os seus barcos, os seus camións, os seus taxis. A situación é realmente dramática e vaise por peor despois do que pasou en Irán onte, non? Dende logo, para todo o sector que o combustible é unha peza fundamental, un gasto fundamental na súa conta de resultados, teñeno totalmente incluído, pues, taxistas, transportistas, etc. Isto é unha cuestión gravísima. Por eso, efectivamente, como ben decían Víctor e María, está claro que as posibles medidas que se podan tomar con renovables son